tocho verde. A raíz do tocho verde, muy mala da rincare. Oh, café do Gran Pereira, oh, café do Gran Pereira. Oh, café do Gran Pereira, es muy malo de olvidar. Ay, la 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 la, ay, la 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 la, la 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 la. O señor está servido. ¿Pero esto qué? ¿Qué va a ser, Pastrán? ¿O teu café? No, ainda ya se vou ter que poner etiquetas a las cosas. Quiero café en una cunca limpa, con una culler y a ser posible feito con café. Por pedir, yo también preferiría tener de cliente a Cratagargo. He tenido que conformarme con un pailán feo como a ti. Oh, pero esto es un escándalo. Esto es un escándalo. ¿Qué pasa a ti? Este vándalo, tráeme esta porcallada de café e inda por arriba insúltame. Ahora che poño eu otro. Ah, le vamos que os, cuanda, que aquí va a me ferver la cabeza. Ahora mismo, tutiño. Ahora mismo, tutiño. O café daba yo vendado a este zangamoinas. Deixa xa de molestar los clientes, ¿eh? Anda, vaya a llevar este colacabo a don Nicanor. E con educación, ¿eh? Nin que eu tivese algo contra a educación. Xa sei que hay a quien le gusta. Na, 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 na. Aquí tengo colacabo. Excelencia reverendísima. Gracias, Miro. ¿Pero qué fai, lambón? ¿Qué vai me levar a ruina? Pero, Miro, ¿pero ti qué fas ahora? Cos clientes non podían confiarse. Empezas por deixarles botarlo con la cao y acaban levando bote para casa. Anda, saca de ahí, bandallo, marcha. Tome, don Nicanor, bote todo o que queira. Gracias, Balbina. A verdade é que necesito repoñer forzas. Onte, acabei baldado con rapaces. E logo? Non andaría con eles de botellón, padre. Mónica, desculpe a padre. Nada, muller. O que pasa é que le veía aos alumnos do colexio de visita a catedral e... Iso deixo-lo tan baldado. Pero se a vostede lle encanta falarlles de arte, de historia... Normalmente sí, pero onte eran un cento de rapaces saídos do inferno. Se Deus existise, non habería rapaces tan malos. Non, quero dicir que se... Quere dicir que pasou todo o día a correr detrás deles. En canto daba a volta, xa estaban subidos ao botafumeiro. Pobre don Nicanor. Pobre don Nicanor. Pero seguro que con esas excursións saca unha chea de cartos, non si pillaban. Non, home, non. Eu fago polos rapaces, desinteresadamente. Claro, non lle pon interese, e o normal é que os rapaces se despisten. Quero dicir que eu non cobro por facer de guía nas visitas á catedral. Traballa, pero non cobra. Iso é? Obrígano, non si. Fanlle chantaxe. Pero que cousas dís, Miro, mira que tes, eh? Veña, padre, a min podemo contar. Don Nicanor é un veciño exemplar. Aí le diría máis. Un exemplar dos que non hai. Ai, non sei se se xa será, Miro. E hoxe está de sorte, eh? Veña, levántese. Que? Ala. Aquí ten. Xa pode traballar, eh? E polos cartos non se preocupe vostede. Que se lle gusta traballar de balde, aquí non vai cobrar un can. Doulle a miña palabra. Que? Quítame isto de enriba! Ah, pois é o uniforme da empresa. Se quere algo máis escotado, terá que compralo vostede. Deixeme en paz! Que pasa agora? Estamos de sorte, Balbina. Por fin podemos despedir a Mónica, eh? Meña padre, vai atender aquela mesa. Pero ti estás tolo. Deixe en paz a don Nicanor. Foi el quen dixo que lle encantaba traballar gratis. Serás mentireiro, pero non dixen iso. Como que non, papa Xoubas? E o que contou da catedral? Iso non é traballar gratis. É facer un acto de altruismo. Algo que ti tamén deberías practicar. Eu iso xo practiquei hai moitos anos, verdade, Balbina? Altruismo, ti? Oh, e cando? Si, muller, cando estivemos en Mallorca de viaxe de noivos, lembras? Había unhas suecas que me comían cos ollos cando me bañaban na percina do hotel. Xa sería menos, Casanova. Iso é facer turismo, Miro, non altruismo. Altruismo é facer cousas polos demais sen esperar nada despois. Ah, cobrando por adiantado. Atende ben, Miriño. O altruismo é facer unha boa acción a cambio de nada. Entenderá desta vez? Espero que sí, porque eu xa non podo máis. Facer algo a cambio de nada. Iso é? Hai que ser parvo! Agora está clarísimo. Colleuno. Serás cernícalo. Pero que burricán pode facer algo así? Ois, Balbina.
é certo iso das suecas que non lle quitaban ollo a Pereira? Algo así. Non me digas que de mozo era un sex symbol. Non. Era o único adulto que se bañaba na piscina dos rapaces e cun flotador de paruliño. E ti, queres deixar de rir? Facer algo sen cobrar. Sen cobrar nada. Bos días, Antón. Serán para ti. Oh, olha, que unha noticia para que almorces contento. Ah, sí? Derrubaron o edificio da Caixa de Aforros e non teño que ir traballar? Non, pero... Daquela non vou almorzar nada contento. Ah, xa me dirás. A ver... Mira aí. O Banco Central organiza unha exposición de Picasso. Inaugurado o novo Museo de Artes Decorativas. E a min que me importa? Tú? Mais abaixo. Que? Non coñecelo da foto. Pero xa é Pedro Barreiro. Xa cho dixen. No. Vou yo contar a Balbina. Vai, vai, así podedes formar un club de fans. Bo. Balbina, Balbina, ¿ah? Temos unha celebridade no barrio. Gracias, Tuto, por fin recoñece os meus méritos. Vostede unha celebridade, pero se non sabe nin o que significa esa palabra. Como que non, moinanta? Quer dicir que teño moito celebro. Non é por ti, Paspan. Mira quen sae no xornal. Bo. Oh, é Pedro. O abogado Pedro Barreiro recibe unha homenaxe no Club de Xubilados. Oh, con foto e todo. Na Asociación de Xubilados afirman que ninguén merece este recoñecemento tanto como a Pedro Barreiro. A axuda desinteresada que presta nos trámites e papelorios aos maiores e xubilados nunca será esquecida nesta vila. E por esa parvada sacaron o xornal. Que guai! Eu aínda non rematei. Veña, veña, que Pedro non é Ricky Martin, eh? Cando chegue, hai que darlle un recibimento como merece. Sí, iso, como merece. Ti non sexas animal. Non, se aínda lle ides facer unha festa por axudar a catro vellos. Pois sí, miro, por axudalos, por tratalos con cariño. Ves como o altruismo tamén ten a súa recompensa? Pero, padre, non pretenderá civilizar a Miro a estas alturas. Intentei explicarlle o que era o altruismo, pero aínda non o entendeu. Claro, pois entendín. O altruismo é esa molesta sensación de que traballas ti e xa cobrarán outros. Ai, co beneficioso que pode ser para a alma. Pero isto a ti tampouco te interesará, claro. Ui, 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 oféndeme vostede, padre. Claro que me interesa. Oh. En serio? Claro. Ti tamén me vas romper a cabeza co intrusismo do grelo. Altruismo. Bo, altruismo, reumatismo, intrusismo, todas son enfermidades parecidas. Don Nicanor, ten razón, miro. O altruismo enriquece as persoas. Ai, si, é que máis, mona? Pois que podes empezar a practicar agora mesmo. Ti tes un bar. Sí. Tes unha bandeixa chea de churros. Teño. E tes o teu pobre cuñado que ten moita fame. Non se che ocorre ningún acto altruista que facer. Sí, podo venderlle unha dúcia de churros. E aproveitando que ten fame, cobrarlos ben cobrados. Ña. Pero imagina que o teu pobre cuñado anda mal de cartos e o coitadiño esmorece de fame. Ah, pois podo quitarlle os churros de diante para que non sufra. Este carallo sou de parvo cando lle convén. Ah. Antón, perdoa que pensase mal antes de ti, eh? Nada, padre, nada. Está moi ben o que dixeches do altruismo, eh? A parroquia necesita xente como a ti para botar unha man. É que agora teño presa, xa falaremos noutra ocasión, eh? Pero ti mesmo dixeches que o altruismo enriquece as persoas. Pero eu non son egoísta, don Nicanor. Que se enriquezan outros practicando comigo. Bos días. Hola, Piollo. Roy, que che pasa na cara? Nada, porque teño algo. Estás cheo de manchas vermellas. Son horribles. Que? Pero non noto nada. Onde? Dame, non te bacheques, pode ser contagioso. Hai que chamar un médico. Papá, papá, tens que levar urxencias, corre. Que tes, fillo? Que foi? Que pasa? Como que pasa? Non me ves a cara. Home, non naciches moi guapo, pero non creo que a Seguridade Social che cubra a cirurxía estética. Por riba sin pedir hora. Non teño manchas na cara. Pero que manchas, nin que manchas? Que simpática es Paula. Que pasa? É todo culpa de Paula. Empezou a berrar que tiña unhas manchas horribles na cara. Paula, non estás a grandiña para estas bromas? Non era broma. Estou facendo un curso de teatro. Teatro? Estudiamos as emocións da xente. E non hai mellor emoción ca un bo susto. E que tal a trepidante emoción de estudiar e aprobar os exames? Deixa de facelo parvo, anda. Ai. Iso vai de ser difícil. Non te cabré, Roy.
pensa que axudaches unha futura estrela. Creo que a túa reacción foi demasiado exagerada. Non creo que teñas talento dramático. Será cousa de familia. Serás ignorante, idiota, piollo. Calma, calma. Ningún día especial como hoxe pode haber un pouco de paz. E que pasa hoxe? Fanlle unha homenaxe a papá no club de xubilados. Ah, claro, por iso vas tan guapo. Pois ten coidado, cando as xubiladas vexan chegar o novo Antonio Banderas, van ter que poñelo marcapasos. Este abogado, mira que non dicirnos nada. Seguro que lle daba apuro dicilo. É tan modesto. Sí, molesto sí que é. Modesto, miro. Ti sabe lo que é a modestia? Sí, é esa extraña sensación de que ninguén sabe que son un fenómeno. Recorta a noticia para poñera na parede. Non todos poden presumir de ter veciños tan guais como a Pedro. Pois ten razón, mira, é unha boa idea. A mí non mo parece, Balbina. Poden creer que é o delincuente máis buscado. Ui, xefe, detecto un lixeirísimo ataque de celos. Celoso eu, desabogado das Silveiras. Pero ti que dís, Mónica, como vai estar celoso Miro, eh? Aí falaches, entón. Por que vai estar celoso? Porque Pedro Barreiro xa é no xornal. Porque é un home culto, intelixente, simpático... Xa, pero aparte deses detalliños, que ten ese pim-pim? Que é un profesional querido por todos. Ese abogado é un cara de grelo, eh? Un cacatúa, un falabarato. E conste que o digo sen mala intención. Pero, xefe, pensei que non estaba nada celoso. E non estou. Pero como vai estar celoso, Miro, eh? Un xenio dos negocios. Aí falaches, miñoca. Na mili chamaba un fenómeno. Iso foi porque un día comiches 12 sandías xuntas. 14. Non me quites mérito. O abogado! Un aplauso pro abogado! Non a boa por esa homenaxe, Pedriño. Ah, ten cuidado coas fans. Oxe telas revolucionadas. Gracias, gracias, pero... Abrimos xa o champán, Pedro? Pero, como soubestes? Polo xornal. Está vostede feito un artista, abogado. Sacaron a foto e todo. Pero como soulle socorro? A que é unha vergonza. Ves, ata mesmo Pedro recoñece. Miro. Unha noticia así ben o merece. Va, é un acto pequeno, non ten tanta importancia. O que eu dicía, seguro que Coviño dan croquetas conxeladas. Xa saíu envexoso. A min sí que me parece importante. Alguén que axuda os demais debe ser recoñecido. Estamos todos moi orgullosos de ter un veciño así, abogado. Ah, non fixen nada extraordinario, en serio. En fin, na miña opinión. Ui, na miña opinión, xa vai soltar un discurso dos seus. Quieto aí, a ver se aprendes algo. Nalgún momento das nosas vidas, todos facemos algo polo que seremos recordados con cariño no futuro. E que facemos nós? Non pode comparar, abogado. Que sí, Tuto. Lembro perfectamente aquel rapaz que salvaches de ser atropelado. Tampouco foi para tanto. Ainda diría máis, o rapaz era feo de carallo. E os alumnos sempre recordarán a don Nicanor, que os levaba de excursión. Case todos, case todos. Ui, sí, lembrades aquel tipo que nos daba lata na catedral. E sen cobrar un peso, vai a pailar o coera. Cala, pastrán. En fin, que todos axudamos os demais na medida que podemos. E Balbina, que fai Balbina, eh? Balbina fai os bocatas ao grupo ecoloxista de Roy. Eu tamén lle os faría con estas manciñas, pero eles non queren. Balbina, fállelos gratis. Que fai que me cajo no mundo? Sí, cando va limpar o río ou o monte, Balbina mándalles un cento de bocatas e de refrescos. Será inconsciente. E Mónica, que regala Mónica co soldo que ten? Mónica, axuda co ordenador a quen yo pide. Ui, sí, todos axudamos moitos viciños. Todos, menos certa persoa con bigote. Ese, porque ten que meterse así coa miña nai, me cajo no esterco. Non falaba de súa nai, xefe. Pero que pasa? Vos pensades que non fixen moitas cousas boas? Ou que, eh? Pois fixen... Ben, eran tantas cousas que agora mesmo non as lembro. Pero cando recorte, ides necesitar un día enteiro para oílas. Claro, claro, miro. Un día ou... unha semana. Que pasa, non me credes? Faime o favor, Balbina, contéllelas ti. Eu... Claro, muller, non todas. As 20 ou 30 máis importantes. Ai, eu faríao con moitísimo gusto, miriño. Pero, mira, agora mesmo teño que marchar a facer a compra. Ala, ata logo, eh? Agarda, Balbina, a min tamén se me fixo tarde, eh? Ah, ata logo. Cando recupere a memoria, avíseme, xefe. Xa pode dar gracias a que Balbina tivo que marchar. Con todas as cousas que fixen, a iglesia vai meter que plastificar. Beatificar, miriño, beatificar.
Que, Santos, traballando duro, eh? Non me marees, Peláez, o traballo alegra a vida. Por iso eu deixo para os que están tristes. Se o señor Gutiérrez pregunta polos teus expedientes atrasados, que lle pensas dicir? Pois a verdade é que non o fixen para vixiarte que acabes cos teus. Bons días, señor director. Santos. Sí? Estaba lendo o xornal. Eu? Non, señor Gutiérrez. Saqueillo a Peláez, para que aproveite máis o tempo. Ajá. Eu tamén evitei sempre ese vicio da lectura. Ajá. Entranlle aún cousas raras na cabeza. Pero veño por outro asunto. Dígame, señor Gutiérrez. O ano pasado esta sucursal foi a sucursal que tivo máis beneficios de todo o país. Sabe cantas páxinas nos dedicou a prensa, Santos? Pois non, señor Gutiérrez, supoño que moitas, pero como eu non leo a prensa. Pois voullo dicir eu. Ningunha. Nin media liña. E outras caixas e bancos reciben toda a atención. Sabe por qué? Será porque lles dan boas papatorias aos xornalistas? Non. Falan delas porque fan esas trapalladas que tanto gustan agora. Ah. Restaurar o acueducto de Segovia, organizar unha exposición de Picasso, construir un campo de fútbol. A xente toleou, señor Gutiérrez. Non imos quedar parados, Santos. Non. Non. Imos atacar coas súas armas. Quero que pense en algún deses actos culturais e filantrópicos. Algo que poida organizar a caixa para que falen de nós a toda páxina, eh? Exacto. Esmérese, Santos. Pense na caixa e a caixa pensará en vostede. Ajá. Xa o estou vendo. Antón Santos, subdirector. E ti non recordas cando salvei do naufraxio aquel transatlántico en Suiza? En Suiza non hai transatlánticos, miro. Hai isto mérito. Tiven que leválo en brazos a talí para salválo. Que, don Nicanor, chamarse para a parroquia? Dígalle a Miro que o leve no seu transatlántico. Vou xunto ao arcebispo. Quere verme agora mesmo? Ah. Seguro que lle vai berrar por levar os nenos á catedral. Non, está moi contento co meu traballo. Quere darme unha sorpresa. Pero non sei que pode ser. Será algo bo, non? Ai, supoño. Ves, Miro? Xa sei que me vai dicir que o alpinismo tamén trae recompensas. Altruismo. Vostede fala moito, pero non deixa propina nin por equivocación. Vou che dar algo moito mellor. A ver se che inspira pensamentos elevados. Este non o teño. En que equipo xoga? Non é un futbolista, Miro. Ah, xa me parecía, porque está algo gordo. Será un adestrador ou un presidente. É o apóstolo, trocaburras. E que pasa? Que por ser apóstolo xa non pode ser adestrador, non? Marcho. A ver que quere o arcebispo. Ata logo, é sorte, eh? Que, xefe? Podía botar unha man, non? Por un día que traballes ti tampouco vai pasar nada, Berto Orella. Por un día. Mira que ten cara. Balbina e Maseu le vamos pechando bar toda a semana. Moi bonito. Pechando bares toda a semana, a tua idade. Que o faga Balbina pasa. Que é unha perdida, pero ti... Ah. Pero, xefe, que... Tanto ten. Mónica, sabe lo de Balbina? Pasoulle algo? Atropelou un autobús e levaron ao hospital en ambulancia. O hospital? E como está? Regular. O médico di que lle poden salvar unha orella e o dedo gordo dun pé. Pero, ay, pobre Balbina. Señor Pereira, señor Pereira. Que carallo pasa agora? É Balbina, acaba de collelo un autobús. Esta Balbina sempre igual. É ela quen ten que coller o autobús e non ao revés. E logo din que para vos son eu. Pero, xefe, levarnos para o hospital en ambulancia. En ambulancia, en autobús, só lle falta pasear en piragua co traballo que temos aquí. Que deixe de pasear e veña inmediatamente. E agora que facemos? Necesitamos que alguén nos leve a vela. Hola, rapazas. Oh, Balbina, rápido. Necesito que me prestes o coche. E logo, para que o queres con tanta presa? Para irte ver o... Para... Para nada. Pois se non é nada urxente, axúdame primeiro coas bolsas, eh? Xa. Esta broma tan chunga non era unha broma. Entón a que demo ben isto, Paula? É por un curso de teatro que estou facendo. Observamos as emocións da xente para analizalas. Déchesme un susto de morte por culpa dun curso de teatro. A túa reacción foi interesantísima. Podes estar contenta. Noraboa. Podo estar contenta.
pois non ven o álbum. Oi, miro, é o apóstolo Santiago, non un futbolista. Que sabrás ti onde xogaba? Se pasa o día nas ambulancias. Nas ambulancias? Ah, por certo, xa recordaches aquilo? O qué? Que vai ser, muller? Todas as cousas boas que fixen. Ai, pero aínda estás con iso. Oh, quen te escoite vai pensar que estás casada con un impresentable que nunca fixo nada polos demais. Vostede non é un impresentable, é un tarabelo perfectamente presentado. Por fin me recoñecede o mérito. Hai moito revirado solto por aí, como o lan grande tuto e o pesado do cura. Pero gracias a ti, Valviniña, van ver o equivocados que están. Veña, veña, a ver, dime. Pois, home, non digo eu que no fondo non teñas bo corazón, pero moi no fondo. Ti tamén estás contra mí? Non é iso, home. Déixame en paz, bolboreta, non te necesito, ven. Vou recordar eu soiño o meu pasado do alcoholismo. Do altruismo. Iso. Ves, xa teño o primeiro. Aquela vez que gracias a min se salvaron de morrer intoxicadas 12 persoas. Gracias a vostede. Sí, leveinas ao hospital cando estaban amarelas e botando escuma verde pola boca. Non, miriño. Foron elas en taxi. O que ti fixeches foi intoxicalas. Ah, pois se non é por min, non terían que ser salvadas. Non é o mesmo. Teño outra, outra. A vez que salvei aquela bella de morrer afogada en mar aberto. Que non, salvoute ela a ti. E ademais non había nin 2 palmos de profundidade. 2 palmos se mires para baixo, pero se miras de fronte había quilómetros e quilómetros do océano. Ah, teño outra. Esta sí que é indiscutible. A ver... Cando casei con aquela coitada da aldea. Iso sí que foi unha boa acción. Oh, casaches comigo? Razón de máis. Foi un acto de caridade, non? Ah... Oh. Casar comigo foi un acto de caridade. Xefe, eu de vostede non seguiría por aí. Son tan bo que vou pasar esa por alto. A sabia decisión. Serán lurpias. Menos mal que aínda me queda miña nai. Ela sí que me vai axudar. Diga. Hola, mamá, son Miro, o teu fillo favorito. Necesito que me recordes todas as cousas boas que fixen. Agora non podo, Miro, estou ocupada. Ocúpate ti. En que? Vaume facer unha entrevista. Un xornalista di que as miñas empanadas son patrimonio da humanidade. Coitadiña. Seguro que che está a facer a rosca para que lle dea o meu teléfono. Mamá. Mamá. Colgou. Tampouco houve sorte. Como me pode facer isto? O seu fillo, que lle deu a vida. Non sería ao revés. Normalmente son as nais as que lles dan a vida aos fillos. Neste caso non, lista. Ela sempre di que eu lle dei a vida. Sí, cando marchou da casa para facer la mili. E por riba dando entrevistas. Esta bella do carallo aínda vai ser máis famosa que Pedro. Eu que é? Se cadra até este croio é máis famoso que a min. Dá o seu permiso, señor Gutiérrez. Pase, Santos. ¿Preparou o que lle encarguei? Oh, sí, claro, claro. Traiolle varias propostas. Vanse la bomba, ¿eh? Vai colocar esta caixa en todas as revistas do mundo. A primeira, construir un novo auditorio. En fin, pasarían por aquí os mellores tenores do mundo. E o día da inauguración ter que soportar unha ópera. Xa, que lle parece restaurar a igrexa de Santa Rita, eh? Caminos curas. Ajá. Esta seguro que lle vai facer tilín. Axudas de estudio para todos os rapaces da vila. Esta podería valer. Unha foto rodeado de rapaces sempre queda ben. Fixo xa os cálculos. Oh, sí, sí, sí. Aquí está, todo anotado, eh? Vaya, Santos, isto é caro demais. Non sei para que queren estudiar tanto estes rapaces. Necesitamos algo 1000 veces máis espectacular e 1 millón de veces máis barato. Pero, máis barato que... E quero na miña mesa hoxe pola tarde. Ajá. Por suposto, señor Gutiérrez. Oi, tuto. Seguro que non saio ningunha páxina do xornal? Seguro. Va. Se cadras son demasiado importante para sair nas páxinas normais, como o papón do abogado. Mira, mira aí no suplemento de tortura. Cultura, Miro, suplemento de cultura. Non saca unha foto miña, nin unha entrevista. Pero, Miro, déxame ler en paz.
É unha injustiza. Eu por que non podo ser como abogado, un veciño filarmónico? Filantrópico, Miro, filantrópico. Os xornais falan de persoas importantes. Como hai razón, e logo eu que... O día que saquen un paspán como a ti, como o xornal enteiro con patacas. Aí sí, promételo. Sí. E de postre, o suplemento do domingo. Cabaleiros, de tertulia? Pois non, algúns temos que traballar e non podemos pasar o día recollendo latas. Placas, Miro, placas. Que tal o acto, abogado? Moi ben, foi tan emocionante que algunhas señoras estiveron a piques de se desmaiar. Seguro que as mariaches ti cos teus discursiños. Mira que placa máis bonita me regalaron. A ver... A Pedro Barreiro, defensor e amigo dos xubilados desta vila. É de prata. Ah, moi chula, sí, señor. A placa da bacheo vendada tiruleco. Isto verá que celebralo, non? Pois mira, tiña pensado facer unha merenda un día destes. Que che parece? Sí, na casa da señora Carme, ali no campo. Con churrasco, viño, esas empanadas que fai ela. Come, come, carallo, a ver se reventas. Miro... Estás algo raro hoxe, non? Non, o que está é insoportable. Pero virás a merenda. Claro, para que todos vexamos lo boísimo que es mentre fachendeas a túa placa. Pois non contes comigo. Ah, é a miña parte de empanada que me atrae a Balbina. Non ten remedio. Vou comer, que os ánimos están alterados por aquí. Ata logo, abogado. Non, papá, non, iso va a ser horrible. Que pasa, Paula? Lume, hai un incendio enorme na casa. Lume, como foi? Non sei. Ai, meu Deus. É teu irmán? Non sei. Con tanto fume non se vía nada. Auxilio! Axuda! Un incendio! Os bombeiros! Que pasou, abogado? Un incendio! Un incendio na miña casa! Será presumido. Eu teño incendiado de todo e non lo vou berrando por aí. Chamade, chamados bombeiros. É abogado, pero eu non vexo fume ningún. É verdade. Non se ve nada de fume, non? O único fume está na cabeza dalgunha. Paula, isto foi cousa túa? Se che digo que si, prometes non enfadarte. Pero como pode ser? Ti non viche da Carmaches? Claro que o vin, estivestes todos fabulosos. Que intensidade, que fervor. Sobre todo ti, papaiño. O rapaz desde agora teñe un humor ben raro. Isto é increíble. Non podo creer que a miña propia filla me fixase algo así. Co boa persoa que es, fíxate. Pois unha seu club de afectado, señor Barreiro. Como? Queres dicir que a ti tamén... A min díxome que a Balbina atropelara un autobús. Ata logo. E cuide ben esa placa, que é moi bonita. E cuide ben esa placa, que é moi bonita, bruxa traidora. Pero eu que lle fixen agora? Primeiro chega Pedro co súa placa, como un pavo real. E por riba esta lurpia dalle ánimos. Non creo eu que Pedro ande por aí como un pavo real. El non é nada presumido. Sí, todos pensades que Pedro é unha boísima persoa. E Miro Pereira é un larchán que nunca fixa nada ben. Ou non é así? Pois sí, basicamente sí. Mónica, non é iso, Miro. Vaya, non exactamente. Eu tamén teño os meus méritos. Comigo un kilo de café dura 3 meses, pero non o vou contando por aí porque son un home modesto. Non o vai contando por aí para non acabar na cadea. En cambio, se me dedicase a atracar bancos e a asasinar vellas, sería famoso e respetado como a Pedro. Pedro non asasina vellas. Si, algo lles fará cando se desmayan. Confesou no el mesmo. Quen asasina vellas? Non faga caso, padre, cousas de Miro. Ah, non ides crer o que me deu o señor arcebispo. Que vos parece? Parece unha chave. Sí, unha chave moi bella. Buscando no lixo, sempre se topa algo, eh? Eu conseguín a metade dos cubertos do bar. É unha copia da chave da catedral. Prestoume ao señor arcebispo como un favor especial para que poida mostrarlle a catedral aos rapaces sen estar pendente do horario. E non sería mellor a chave do estadio de Riazor? Estará orgulloso. O arcebispo confía moito en vostede. É unha responsabilidade moi grande, pero tamén unha alegría. Cando un vive entregado aos demais, recibe as alegrías que merece. Ves, Miro, para que vexas... Xa sei, os beneficios de ser tan alquimista. Altruista, Miro, altruista. Non lle faga caso este túzaro. Déxeme vai. Terá as mans limpas, non? Isto é unha xoia. Imos ver a luz do día. Xa veredes que maravilla. Que maravilla, que maravilla. Hola, cuñado. A que ven esa cara? Ninguén me comprende, Antón. Sinto como un baleiro. Na cabeza, non me digas máis. Non, outro baleiro, aparte dese. Eu tamén sinto un baleiro, pero podo tapalo cun pouco de xamón e unha cervexa. Pois aproveita hoxe. Se cadra é o último día que poño cervexas de violín. E iso?
Se neste país non recoñecen as miñas habilidades, teñen que coller o barco e volver a Suiza. Ah, ali tampouco te tiñan por un portento, precisamente, eh? Envexa, porque eu sabía montar os reloxos coa metade das pezas. Ah. Bo, por que a Pedro e a Nicanor todo o mundo lles aplaude calquera parvada e a mí ninguén me fai caso? Que a xente non sabe apreciar o traballo de cada día. Hai que facer cousas raras para que se fixen en ti. Pasa en todas as partes, fíxate en min, por exemplo. Agora teño que dar ideas para que o señor Gutiérrez poida sair na tele sen pagar un can, eh? Dille que asalte bancos. Como vai a saltar bancos se traballa na caixa? Pois que as asine bellas como a Pedro ou tamén ten un asilo. A xente eche moi rara, non quere confiar os seus aforros a un director que asasina bellas. Bah, repugnantes hai nos en todos os lados. Xa. Quere que organice un acto rimbombante que lle interese a prensa. Algo ben gordo. Eu sí que vou facer algo gordo para que todos vexan do que son capaz. Ah, xa sabemos todos que vostede é capaz de calquera cousa. Sí, eu cando me poño filantrópico. Vostede sería capaz ata de roubar o santo apóstolo da catedral. Ti crees que se roubo o apóstolo a xente cambiará de opinión sobre min? Cuñado, coa fama que tes ti, nin roubando a catedral enteira. Papá, non vas comer o flan? Non, fillo, collo ti se queres, a min marchou o apetito. Veña, papá, aínda estás enfadado? Enfadado eu? Non, estou encantado de ter unha filla con tanta imaginación. Que Roy está enfermo, que a Balbina atropelou un autobús... Que hai lume na casa... Estudiar as emocións da xente é fundamental para unha actriz. Fíxeno todo pola arte. A arte, filla, serve para facernos felices, non para matarnos dun infarto. Así que xa sabes, quedas avisada. Como volvas a alarmar así a xente, quedas castigada na casa un mes. Pero, papá... Que... Nin pero, nin pera. Non quero ir nin media palabra. Que carácter. Eu só quería dicirche que marchaba co pan no posto. Ata logo, Balbina. Pedro. Quedaches encantado co homenaxe, non? Sí, o normal, supoño. Por que? Non, como aínda che vai caendo a baba. O que? As veces xa non sei nin o que fago. Un despiste no calquera, sobre todo nun día con tantas emocións. Demasiadas, diría eu. E logo? A miña filla que acaba comigo, por culpa de non sei que curso de teatro, anda dándolle sustos de morte a todo mundo. Sí, algo in. Acabo de botarlle un sermón que non volve dicir unha mentira na súa vida. Nah, o rapaz xa se sabe. Aí tes a miro. Aínda lle dura a perrencha do altruismo. Ah, se cadra, xa lle vai pasando. Balbina, alimentar un famento conta como boa acción? Ah, pois depende de se o faz desinteresadamente. Claro que sí, oféndesme. Daquela é unha boa acción. Está moi ben axudar así un descoñecido, miro. Non era tan descoñecido. Ese famento non sería un tipo calvo e con bigote do bar suizo? Xusto. E casualmente o propietario. Quedou tan contento coitado. Ai, é un caso perdido, miriño. Que pasa? Non me diredes que esta tampouco vale. Miro, as boas accións son as que axudan aos demais, non a un mesmo. Por que ti o dís? Tes envexa porque vou ser moito máis recoñecido que a ti. E vou ter unha placa e unha estatua d'ouro de 100 quilates... Non, de 1000 quilates. Unha placa que diga a Pereira, o gran trapecista. Altruista. Ese cadra aínda non lle pasou de todo a perrencha. Ata logo. Ata logo, guiño. As novas propostas, señor Gutiérrez, acabadiñas de sair do forno, eh? Non eras en tempo. A ver se esta vez non requiren gastos astronómicos. Non, son baratísimas. Imos ver. Restaurar un galiñeiro, construir unhas marionetas, refuxo de paxaros... Pero está de broma, Santos. Non, non, señor Gutiérrez. Sabe como cheguei a director, Santos? Sí. Colocou no seu pai, directamente. Iso axudou, claro. Pero aparte diso, pola miña boa imaxe. E non podo estragar agora con estas trapalladas. Galiñeiros, monicreques, paxaros... Pero que quere exactamente? Quero portadas na prensa, Santos. Entrevistas na tele, reportaxes a toda cor. Quero ver esta caixa recoñecida en todo o universo. E non imos conseguir iso facéndolles casiñas aos pardais, non? Non, claro, pero é que cos cartos que pensa gastar... Se non se ve capacitado, xa haberá alguén que o poida sustituir.
Cando hai un ascenso en xogo, ata ratas se apuran. Pelai, pase pola sala de xuntas. Ale, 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 ale. E recorde, barato, pero espectacular. Sí, por suposto, señor Gutiérrez. Aquí ten, don Nicanor. Oh, aproveite que non o ve Miro. Non sabes como cho agradezo, Balbina. O leite quentiño, con moito colacao, e o máis importante, con moita tranquilidade. Boas tardes, padre. Hola, Pauliña. Non se mova, padre, non se mova. Por que? Que pasa? Hai unha víbora debaixo da súa mesa. Enorme, de 2 metros, polo menos. Manteña calma. Sí, calma, calma, moita calma. Calma. Ay, a víbora, onde está a víbora? Increíble, padre. Nunca vira semellante expresión de terror. Non me digas que todo era unha broma. Pero ti és unha... Unha investigadora artística. Gracias pola súa colaboración. Será gaiteira. Se foses filla miña, levabas un par de... Vaya, padre. Está pálido. Nin que vise un aparecido. Pero demo en forma de muller. En forma de muller. Ay, pues conte, conte. A min iso interésame. Foi Paula, home. Esa salvaxe. Estaba eu tan tranquilo, co meu colacao, sí. E veu darme un susto de morte. Non se mova, non se mova, que hai unha víbora de 2 metros debaixo da mesa. Que che parece? Home, pareceme increíble, a verdade. Unha víbora, si, xa tería collido Miro para facer as croquetas. Un susto así, oxe, oxe que ando coa responsabilidade de levar a chave da catedral en riba. Mío. Pois se anda con isto moito tempo, padre, vai facer máis músculos que Van Damme. Imagina que a perdo. O que podería pasar se caese nas mans dalgún moinante. Ah, tranquilo, padre. Hai que ser moi mazaroco para facerlle dano á catedral. Víboras. Mónica, ponme algo de beber, queres? Home, o que se di querer. Non me veñas a enredar con Miro, que leva un día. Va, Que Miro, como vai ese encrucillado, eh? Só me falta unha palabra. Ajá. Apóstolo que dá nome á capital de Galicia. Empeza por San, 8 letras. Xo teño, Sandocán. Sandocán, e non será Santiago. E ti que sabes, Lercha? Pero se o ten aí diante. Eu marcho a clase de informática. Cuñado, acabo de decidilo. Vou facer algo para que todos aprendan a tratarme con respeto. Pensas ducharte todos os días? Non, algo mellor. Vou roubar o Banco de España. Iso está en Madrid. E a ti non che gusta conducir? Pois... Vois o apóstolo da catedral. Non estarás falando en serio. Os que me coñecen saben que eu sempre falo en serio. Pero non ves que iso é imposible. Para un Pereira nada é imposible. Ah, como o café é sen café, por exemplo. Exacto. Imagina roubar un santiño de nada. E como pensas entrar na catedral, listo? O cura ten a chave, non para de fachendear dela. Xa, e supoñendo que xa é moito supoñer que consegue roubar o santo, que faz logo con el? Vendelo, e cos cartos vou facer unha estatua diante do bar para que todos digan, mira, mira, é o almirante Pereira. E así todos empezarán a tratarme con respeto. Pero vender unha figura tan famosa é casi imposible. A policía prendería ten un pispás. A policía, eu ríome da policía. A policía, xa está aquí, me cago no mundo. Eu son inocente, o meu cuñado obrigoume. É o meu móvil, payaso, vai a criminal de terceira división. Xa, home, xa era broma. Sí, dígame, señor Gutiérrez. Santos, que? Están listas esas novas propostas ou non? É que agora mesmiño estou traballando nese asunto. Pois apure, necesitamos algo que me converta... Quero dicir, que converta a caixa na caixa máis famosa, gastando pouco, iso sí. Envío yo enseguida, señor Gutiérrez. Oh, carallo, xa empezo a estar farto. Que pasa, miñoca? Ah, Gutiérrez, que quere grandes actos de impacto mundial sen gastar un peso. Voulle dicir que fale contigo, que de ideas anda sobrado. Ah, vale. Un momento. Xa te la solución. Claro. Ei, ei, atende, cuñado, atende. Imos roubar o santo da catedral, eh? Pero non acabas de dicir que era imposible vendelo, pastrán. É que non o imos vender. Ah,
imos pedir un rescate. E se non aceptan, enviamos descachos de santo por correo ata que paguen. Nada de rescate. O que imos facer é devolvelo. Gratis. De violín, sí. Ou o teu plan é moi inteligente ou eu son moi parvo. Un pouco das dúas cousas. Escoita, o que imos facer é roubar a figura. Deixamos que se monte un escándalo enorme, un rebombio mundial, como se roubasen a Torre Eiffel en París. Ou as pirámides de Lugo, ou as cataratas do Sahara. Sí, sí, va, escoita, Pastrán. Unha vez montado o escándalo, nos finximos que encontramos a peza roubada. Anunciaremos que a Caixa de Aforros e Miro Pereira recuperaron o apóstolo Santiago. Que? E así sairemos no xornal. En todos. Van sacar edicións especiais, suplementos, álbums de cromos, estampiñas... Eu sei dun quiosqueiro que se vai fartar de comer periódicos. E pensar que todo isto se me ocorreu a min. Sí. Voullo contar a Balbina. Non, quieto. Hai que ter moita discreción. Que pasa por aquí? Que me vas contar? Nada, nada, cariño. Non vayas pensar que somos delincuentes, eh? Algo delincuentes, sí, pero moi, moi discretos. Non lle veñas quental a cabeza, que por hoxe xa temos dabondo. Claro, irmánciña. Para a Caixa será un bombazo. Gutiérrez ascéndeme seguro e ti serás recordado durante mil anos como Pereira o fenómeno. Conta comigo. Así se fala, cuñado. Agora, vou chamar a Gutiérrez, eh? Chama, chama. Señor Gutiérrez, son Antón. Sí. Voulle conseguir unha publicidade á Caixa de 7 estalos. Non, agora non podo darlle detalles. Sí, sí. En canto yo conte vai quedar pampo, sen gastar un can. Sí, claro. É un plan perfecto. Adeus. Sí, é un plan perfecto. Perfectísimo. E cal é o plan para roubar o santo? Fala máis baixo, animal, xa che dixen que hai que ter discreción. Sí, eu son moi discreto, son tan discreto que non son deses que falan e falan sen parar, aínda que non teñen nada que dicir, vale. E que andai que ten a boca cerrada, van, e son unha carallada. Silencio, cuñado. Sí, sí. Nos entramos na catedral moi discretamente, agochámonos ali e esperamos a que apeche. Collemos a figura... E levámosla en bolsas de plástico. Habrá que cortala en cachos. Non. Tratámola con moito cuidado e sen que ninguén nos vexa, levámola para o meu piso. Ali deixámola moi discretamente. Antón, e se somos tan discretos, ninguén se vai decatar do roubo. E se ninguén se decata, como nos imos facer famosos? Só hai que esperar o día seguinte. Cando se monte o gran escándalo, todos os telexornais estarán pendentes da noticia do roubo. Entón, contamos que non somos os ladróns. Non, entón simulamos que nos encontramos a figura roubada e deixamos que Gutiérrez faga público o anuncio nome da Caixa. E seremos heróis. Todos van estar verdes de envexa. Pedro, Tuto, o cangallo do cura. Agora só nos queda un detallinho, facernos coa chave da catedral. Diso xa me encargo eu. Que non, home, hai que ser discretos. Que queres? Que suba pola escopeta e lle disparemos a discreción? Cala, burro, non podemos chamar a atención. Déixame pensar un plan. Xa o teño. Nicanor está aí fora tomando un colacao. Sí, é seguro que ten o voto moi lambón. Moi ben, pois ti prepáralle un vaso de leite quente e dille que o convidas a outro colacao, eh? Como? Leva todo o día a molarme e vou non ter que convidar. Faime caso a min, cuñado. Ti dille que o convidas a outro colacao por ser tan filantrópico, vale? Entón, eu convenzo para que saque a chaqueta para non manchala. E mentre lle poño un pano no pescozo, ti sacase a chave da chaqueta. Está claro? Clarísimo. Vale. Eu poñolle as chaves no pano, non? E mentre ti lle quitas o pescozo, aproveitamos para beberlle o colacao. Que non, serás Pastrán, cuñado. Encárgate só de coller a chave, eh? E veña, imos antes de que marche. ¡A por la llave! ¡Discreción, hombre! ¡Padre! ¡Mire qué sorpresa le quiere dar Miro! Miro, no será nada malo. Quiero convidarlo a un colacao por ser usted tan psicotrópico. Filantrópico, cuñado. ¡Qué detalle, mi niño! Pero ya acabo de tomar un. ¡E marchaba ya! No, no le faga ese feo. Fixo con tanta ilusión e para unha vez que fai algo bo polos demais, eh? Ten razón. Acepto encantado. Todo pouco para un home como a vostede. Pois, ala, que carallo faz? Xa pode soltarlo. Non podo, non podo. Invitar é superior ás miñas forzas. Pero serás agarrado, Miro. Despois xa cho pago eu.
Alégrome que comeces a comportarte como una persona normal, mi niño. Padre, padre, no lo irá a tomar así. Que puede manchar esta chaqueta tan bonita, ¿eh? No pasa nada, hombre, teño no, cuidado, ya está. A ver, que ya ayudo a quitarla, ¿eh? Muy bien, hala, cuñado, pona por ahí. Un pano para que no se manche. Antón, que ya son grandiño. Sí. Hala, ahora ya puede tomarlo con la cao tranquilo, ¿eh? Menos mal. ¿Qué tal? ¿Cómo fue todo? Muy bien. Caldesta será da catedral. Pero ti es parvo, cuñado. Estas son as chaves da casa. A da catedral era aquela tan grande. Eu que sabía. Agora haberá que repetir a operación. Está ben, xerno. Xa o fago eu. Ti queda aquí, que es un pastrando nabo. Oh. Si o que queres dicir é que non confías en min, podes dicilo sen indirectas. Xa marcha, padre. Sí. A ver, que ya xudo eu a poñer a chaqueta. Veña. Aí está. Moi rico colacao, miro. É moi barato, paparolas. Hola, abur, padre. Gracias, Antón. Queres ver a chave da catedral? Non, padre. Esas cousas tan valiosas non convén sacalas a vista. Hai moito mangante por aquí. Leva razón. Non todo o mundo é tan de fiar como a min. E como a ti, claro. Veña, ata logo. Adeus, reverencio. Adeus. Que conseguíchela? Aquí está, cuñado. Estupendo. E agora que facemos? Xa podemos ir polo santo. Aténdeme ben, cuñado. Dentro de 2 horas quedamos na porta da catedral. E recorda que o máis importante é a... Xa sei, home, xa sei. A distinción. A discreción, pelouro. É o que eu dicía dunha maneira máis discreta. Hola. Que morro tes, non, Paula? O se tocaba che limpar a ti. Sinto, Roy, pero non puiden. Tiña cousas máis importantes que facer. Sí, asustar todo o barrio. Non, simpático. Tive un curso de teatro. O profesor felicitoume polos meus exercicios. A papá non lle gustan nada eses experimentos, eh? Peor para el, as súas ideas de carroza non van frear a miña carrilla. Oh, vas de dicir iso? Naturalmente que sí. A miña vocación é o primeiro. Vas ver como lle queda claro. Hola. Hola, papá. Traio xas zapatillas. Non, gracias. No. Filla, espero que non volvas facelo todo por aí. Precisamente estaba me dicindo que... Que estou moi arrepentida e que non o vou facer nunca, nunca máis. Así me gusta, que asa sentidiño. Sí. Pero... Pásache algo, Pulga. Non creo que ese curso de actores sexa moi eficaz. E por que o dis? Mentes igual de mal que sempre. Té sorte de que papá viva nas berzas, porque como actriz es penosa. Como pode ser tan cruel? O meu propio irmán falarme así. Ai, con frágiles que son os sentimentos de unha actriz. Agora tampouco te convencín? Non. Vou ter que seguir investigando emocións. Miro! Cuñado! Xera ahora, miñoca. Este carriño? Para leválo santo, pastrán. Ti sabe lo que pesa. Imos repasar ben o plan, que non me fío. Falas como se algunha vez che estragase un plan. Atende, entramos. Agochámonos ata que pechen nun confesionario. Nun confesionario? Agora venden coches na catedral. Nun confesionario, burro. Cando non quede ninguén, collémolo santo, metémolo no carriño, tapámolo coa manta e saímos gracias á chave do cura. E mañá serei famoso. Xa estou vendo a miña estatua rodeada de flores. Non, de lampreas, que son máis caras, sí. Tranquilo, cuñado. Non ves que hai xente? Que xente, que xente? Hai monxas. Se lle queren pedir algo a apóstolo, aproveiten hoxe, que mañá se cadra xe algo tarde, non, cuñado? Non lle fagan caso. O pobre está mal da cabeza. E veño a ofrecelo ao santo. Pasa diante de min, cabestro. O xefe. Outro día que se libra de limpar. Bo, mellor que ande por aí e non que me siga rompendo a cabeza. Sí, leva un día ben pesadiño. Por iso, mentres estea fora, polo menos acabaron seus sobresaltos. Ai, que susto! Malvina!
¿Quién es? Son eu, Nicanor, abre. Uy. Uy, vaya susto que nos deu, don Nicanor. ¿Pasou algo? Non, só pasaba a saudar. Pois vaya maneira de saudar. A preguntar se non me quedaría algo por aquí. Pois non sei. Ti atopaches algo, Mónica? Algo como que? Como unha chave antiga de ferro deste tamaño. Non me diga que... Non, muller, que cousas tes se perdese algo tan valioso? Estaría así de tranquilo. Non, estaría... Buscando polos bares ás tantas da mañá. Algo así. Non estará aquí, verdade? Nos acabamos de limpar e non vimos nada. Como saiba o arcebispo que a perdí? Ai, veña, veña. Seguro que a deixou pola casa. Rexistreina mil veces. Perdina, estou seguro. Non se poña nervioso. Que na tope seguro que a leva a policía os setos perdidos. O mundo está cheo de moinantes. Eu marcho, que é tarde. Ata mañá. Chao, Mónica. Por aí non lle está, don Nicanor. Só faltaba que caese nas mans de algún desaprensivo. Pero, a ver, quen vai ser tan desalmado, como para facer algo malo, cochado? Ti, déixame dar outro repasiño. Fixémolo, cuñado, fixémolo! Somos os millóns delincuentes do mundo! Vale, pero cala, que aínda nos poden descubrir. Non berres, cuñado, son as 2 da mañá. Tan tarde? Sí. Tu irmá vai me matar. Se non te empeñases en subir o botafumeiro. Para un día que podía facelo. E penso quedar coa chave, para volver cando me pete. Cala e empurra, miro. Mañá vai ser un día histérico. Histórico, histórico. O que te digas? Xa mirou por todo, don Nicanor, aquí non está. Terei que buscar outra vez pola casa, logo. Pois ala, sorte. Xa son estas 2. E miro? Xa me gustaría a min saber onde se meteu ese pelandrán. Oh, por fin na casa. A este non lle teremos que dar a cea agora, non? Pasa, anda, pasa. Quen é o santiño que me vai facer o famoso, máis famoso de todo o mundo, eh? Quen me vai conseguir ese ascenso, eh? Isto hai que celebrarlo, cuñado. Trae unhas cervexas, eh? O santo quererá tamén unha. Como lle vas dar unha cervexa ao santo? É verdade. Seguro que non bebe alcohol. É unha Fanta? Deixa de parvada se ven para aquí. Agora xa pasou o peor. Só nos queda por facelo máis fácil. Temos que darte croques ao santo para que se cumplen os nosos desexos. Pero ti es parvo. Este non é o santo dos croques. Ah, pois collemos tamén o santo dos croques e andando. Quieto, pastrán. Este é o santo que nos vai facer famosos. Non recorda o plan? Claro que recordo o plan. Recordo perfectamente. Bom, que plan? Escoita, mañá vais montar un escándalo enorme. Eu vou á caixa e falo con Gutiérrez e preparo todo. A prensa, as cámaras, ti, collelo santo e lévalo a... Espera, espera, hai un problema. Balbina non me deixa sair en horas de traballo. Pois terás que enganala. Esmagar a Balbina? Esmagala non, home, enganala. Contalle algunha mentira. Eu que sei... Iso é fácil. A coitada é tan inocente. Podo dicirlle que vou a perruquería. Non, mellor marcha sen dicirlle nada. Total, só será un momentiño. E cando volvas, xa serás famoso. Vale, a ver, saio do bar. E logo que? Sobes, collelo santo, elevalo á caixa e gozas por fin do mel do éxito. Do mel? E non podo tomar o éxito con sacarina por non engordar. Cuñado, por fin vas ser recoñecido como mereces. Hei de colocar a miña estatua fronte ao quiosco de Tuto para que se amole. Moi ben, agora marcha para casa que xa é tarde. E Balbina, podes sospeitar algo. Vale, vale. Se queres podo leválo para que Balbina vexa que tardei por un motivo xustificado. Ni se chocorra, animal. Veña, anda, pasa. Ata mañá. Ata mañá. E ti descansa, que mañá imos ter un día moi axitado. Thank you.
un descanso. Vayamos. ¿E vostede mirando a tele estas horas? Mire que os debuxos se remataron. Seguro que hai algunha nova interesante. Bos días, señoras e señores. Interrompemos a nosa programación por un incrible suceso ocorrido na capital galega. A figura do apóstolo Santiago da Catedral Compostela desapareceu. Todo parece indicar que se trata dun roubo. Segundo as primeiras investigacións, o presunto roubo tivo lugar hoxe de madrugada e non foi advertido ata hai apenas unha hora cando os primeiros peregrinos acudiron á catedral. Que che dixen? Malvina, corre, mira isto. Roubaron un apóstolo da catedral. Que? Non pode ser. Pode, pode, claro que pode. Pois así, acabamos de falar co comisario de policía. A súa impresión é que o roubo é obra de auténticos profesionais do crime, probablemente dunha banda internacional especializada que non deixou pistas. E polo momento, isto é todo desde a Praza do Obradoiro. Oxe non será o día dos inocentes, non? Desde logo. Que clase de xente puido facer semellante barbaridade? Uns vándalos en escrúpulos, seguro. Pois eu diría que foron uns delincuentes ben inteligentes e guapos. Pero ti que parvadas dis. Ten razón, Mónica. Fai falta ser ben animal. Se cadra non di lo mesmo cando os coñezas en persoa. Ui, pero eses pronto caen. En dous días están na cadea. Que parvada. Ai, que non. Seguro que xa teñen toda a policía detrás. Se cadra teñen un plan moi bo e non dan con eles na vida. Claro que dan. Sempre deixan un rastro, algunha pequena pista, aínda que sexa microscópica, que acaba por delatalos. Ai... Nos non deixamos ningunha pista. A chave. Teño que desfacerme disto. Xa está. Oh, Esmiro. Malvina, como podes pensar iso de min? O que? Non disimules. Sospeitas que roubei a figura do apóstolo, non si? E cantando todo meseu, saímos da catedral de noite pero, e... Pero ti que falas? Malvina, un café con leite. Bo. Por pouco. Menos mal que sei conservar o sangue frío. Interesante. Roubaron o apóstolo da catedral. Mira, hai edicións especiais de todos os xornais. Maravilloso, mira. Maravilloso. Como dí? Horroroso. Quero dicir que é horroroso. Entranlle un ganas de chorar. Anda, levo un de cada, vale? Moi ben, veña. Colle aí. Toma. Así. Extra! Cuñado, vai todo ben por aquí? Sí. Malvina quiso tirarme da lingua, pero eu resistín como a un home. Xa somos famosos. Tranquilo, falta pouco, ti espera no bar. E cando te chave, sobes a miña casa, colle lo santo, levas moa caixa e xa está, seremos heróis. Que ilusión, como Nerón. Nerón non foi un herói, cuñado. Algo faría ben para ser tan famoso, non? O estuto, segue en pé a aposta, non? Que aposta? Se me sacan na portada, ti come o periódico enteiro. O que ti queiras, pero de hoxe creo que non es ti. Que cada día se vai quedar cando me vexan. Vale, eu marcho para a caixa. Atento para a xogada final, miro. Sí, ata logo, socio. Ata logo. Tuto, eu iría mercando bicarbonato, nunca se sabe. Xe, home, sí. Extra, extra. Don Nicanor, vaya traxedia, Pero aquí van rodar cabezas. Cando se descubra quen foi o responsable do roubo este... Atópase ben. Tutiño, que é culpa miña. Como di? Acordaste da chave da catedral que tiña onte? ¿Eh? Roubaronma. Roubaronlle? Está vostede seguro? Seguro non, pero busqueina por todas as partes e non está. E cree que a usaron para... Terei que ir dicir yo, señor arcebispo. Xa me vexo de misioneiro no polo norte. Non se precipite, home. Puido lle caer por aquí. Xa verás como aparece, Gracias, tuto, pero é inútil. Mirou no seu coche. Veña, imos buscar no coche, vale? Veña, tranquilo, home. A policía non facilitou datos novos sobre a busca da valiosísima figura do apóstolo. Nada se sabe a estas horas sobre os posibles autores. Mi madriña, que desgusto máis grande para o país. Iso si que dar un bo susto. Pois eu non llevo esa gracia. Nin eu.
¡Santos! Xa era hora. Non ten nada que contarme. Sí. Terrible o roubo do apóstolo, eh? Déixese de apóstolos, home. A quen lle interesa iso? Ah, polo visto a moita xente. Está en todas as portadas. Mire, mire. Esta... Santos. Sí. Quero que me fale da publicidade mundial que me prometeu, non de apóstolos nin de profetas. Pois é unha mágoa, eu que viña a contarlle que sei onde está o santo. Como? Vostede atopou o santo? Iso é, e pensaba que vostede, ou sexa, a caixa podería devolvelo publicamente, pero se non lle interesa, pois non. Oh, santos, amigos santos. Que idea tan xenial. Sente, home. Sí, un acontecemento de sona mundial, é completamente gratis. Non me estará a tomar o pelo, non? Non, señor Gutiérrez, confíe en min. Está todo baixo control. Peláez, veña de contado. ¡Qué bombazo! Sairei na televisión, na radio, nas revistas do corazón. Quería algo, señor Gutiérrez. Convoque a prensa, Peláez. Teño un anuncio importantísimo que dar. Que vai anunciar, por se preguntan? Por agora será un segredo entre eu e mailo futuro subdirector. Oh, santo, se vos te un xenio. Gracias, señor Gutiérrez. A que esperas, Peláez? Rapidiño, veña. Santos, seguro que isto vai sair ben. Non se preocupe, señor Gutiérrez. Só teño que chamalo meu cuñado e... Como? O seu cuñado? O do bar? Sí, pero tranquilo, nada vai sair mal. Con ese espécime polo medio. Miro, son Antón. Na caixa xa estamos listos. Sabe lo que tens que traer? A cartilla non, paspán. O apóstolo, claro. Sí, ben rápido. Vou aproveitar agora que Balbina está na cociña. Chao. Xefe, marcha. Pero se Balbina lle dixo... Balbina. Dille que se quere verme, que poña a televisión. A televisión? Será nun documental sobre a intelixencia do salmonete. E miro, hai que pelar patacas. Acaba de sair correndo. Espera que o colla. A ver, en que mesa sentou? Fora, pero xa busquei. Imos dar outra volta polo barrio? Xa demos 100 voltas, tuto. Que sei, nunca se sabe. Non desespere, home. Condenada chave, daría alma por recuperala. É só unha forma de falar, eh? Ata logo, padre! Oh, tuto, pásalle algo ao padre Nicanor. Logo conto, yo. ¡Espere, padre! Ata logo, papá. Non quero ningún experimento raro hoxe, E onde iría tuto? Vai o santo metido nun carro, vai Pereira camiño da fama. Pereira, quero café con leite. A mí que me contas, Valdreu? Teño cara de camareiro ou que? Xa che gustaría ser camareiro. Tías un pailán e nada máis. Era ignorante, era. A partir de hoxe, vou ser un herói famoso. Famoso ti? Non me faga rir. E traime o café. E dalle, que non che traio nada, King Kong. Isto é un... Que? Balbina, mira, está aí fora, inconsciente. Como? Está tirado no chan, creo que lle deu un infarto. Miro. Xa entendo. Porque teño presa, que senón levamos unha malleira. Ai, así que sabes do bar, para insultar e amejar os clientes. Non, Balbina, deixa que che explique. Veña, pasa pra dentro, pero que pasa, teño que... zoupón. E contigo xa falarei, E dá gracias, senón yo conto a teu pai. O apóstolo Santiago. O apóstolo está aí fora, vide todo rápido. Pauliña, máis bromas non, eh? Non é unha broma, está aí fora nun carriño de supermercado, vamos. Pois din que os ladróns son dunha banda internacional. Oh, teñen que selo para levar algo así sen chama a atención. Quen sabe onde estará xa esa figura? Está aí fora nun carriño de supermercado. Paula, que che dixen dese tipo de parvadas? Xa falaremos na casa. Balbina, vou mercar comida pro gato e volvo axiña, Nós non temos gato. Razón de máis, terei que comprar tamén o gato. Tío, xe non te moves da cociña, estamos? Só tarde un segundo, Balbina, ou menos 10 minutos. Quero te ter ben vixiado, veña. Bruxa. Pasa.
Deixo estar, tuto. Non hai nada que facerlle. Xa vos mandarei unha postal desto polo norte. Oh, non sexa derrotista, padre. Quen deixaría isto aquí? O frioleiro que son eu. E vivindo nun iglú deses. A xente deixa as cousas en calquera sitio. Espero que os pingüis non sexan carnívoros. Se é o apóstolo da catedral. Pilla van, xa iches por aí de troula. Temos que avisar a policía. Pero por que ninguén me quere escoitar? Porque tan parvos non somos, Pauliña. Pero é certo, o santo está aí fora. Papá, ti tes que creerme. Paula, deixa de facelo o ridículo. En serio, xuroche que esta vez é verdade. Está ben, vou no ver. Pero como sexa outra bromiña das túas, quedas dous meses castigada na casa e sen teatro. O que ti queiras, pero imos rápido. Non, non, xa vou eu. Ti a onde crees que vas? Veña, veña pra cociña. Pasa. Ben. Non pode ser, estaba aquí. Tiñamos un trato, non? Pois o teu castigo empeza agora. Ah, non, papá, non, non. Pasa pra casa, traballeira. Acabouse a comedia. Papá. Dous meses sen paga. Sen tele, pero sen teatro. Gracias. Alegría. Os xornalistas están todos na entrada. Ah, enseguida imos. Hoxe vai ser un gran día. Así se fala, señor Gutiérrez. A caixa vaise cubrir de gloria e gratis. Vou chamalo, señor presidente. Sexa o primeiro en sabelo. Moi ben. Hola, papá. A que non sabes quen é o herói que lle vai devolver o santo á catedral? Como que xa o sabes? Que están saindo na televisión. Pois aquí estamos cos heróis do día, un quiosqueiro e un cura que hoxe son aclamados por todo o país por devolverlle o santo á catedral. Eu non podía tolerar esta situación. Eu tampouco, a verdade. Así que dixen para min, Nicanor... Pero que carallo fixaches, miro! Falamos máis tarde, papá. Agora teño que colgar. Teño que colgar alguén polo pescozo. Santos, sí. Que significa isto? É que non sei que puido fallar, señor Gutiérrez. Señor Gutiérrez, os xornalistas están cabreados de tanto esperar. Quere saber cal é a noticia? A noticia vai ser a morte accidental dun empregado desta caixa. Non, non, todo ten unha explicación, Supoño. Xa chegan. Viva que se non hizo día, pero que non foi nada. Home, tanto como nada, padre. A ver, quen quere tortilla? A ver, a que facer máis tortillas, Balbina? Non, creo que non. Xefe, deixe de pelar patacas. Xe da hora, Isto é unha injustiza. O mérito é meu. Eu son o herói e non eses bandallo. E que fazaña fixo vostede, herói? E logo que tivo a idea de roubar o santo, eu quitei a chave Nicanor, roubei o santo e saquei no carro do súper. E como saiu da catedral? Voando pola ventá? Non, coa chave. Ah, sí? E onde está a chave? Metida nun bote do Colacao. E como foi o rescate? Andábamos a buscar a chave. Entonces estábamos patrullando polo barrio, non? Entón, como está que hatch, non? Entón, seguindo unha pista, topamos cun carriño de supermercado misteriosísimo. Un carro de supermercado. Sí, pero estaba protegido por 5 mafiosos. Oh, 5 mafiosos. 10 polo menos, sen contar os ninjas. Porque estaba... Sí. Montón deles. Montón de ninjas todos aí. E nos chegamos ali. A ti quería verte, o cangallo. Que excitazo, non? Ainda por riba eses papón levan o mérito. A culpa foi túa, idiota. Se fixese lo que tiñas que facer en vez de andar pasmando aí. Axa paz. Mona, axa paz. Don Nicanor, non quero un viño? Eu tomaría un Colacao, se non me molestia. Ui, claro que non. Mónica, por favor, trae o bote do Colacao. Marchando. Que? Brindamos ou non? A chave. E no bote do Colacao. Brindemos polos audaces rescatadores do apóstolo. Sí, eu tamén quero brindar, Polo mal greu que deixou o carriño no medio da rúa. Non, pola mona do grelo que dixo...
e cuñado, imos ser famosos. Imos ser famosos, mona serás ti, Valdreu Pastrán. Toma, ¡toma, toma, toma! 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 ¡Toma, toma, toma!